Sí, vale, se queredes están facendo outro, se queredes levantarvos a coller outro, pois como se estivéramos nas cociñas, verdade? Xa estamos moi acostumbradas a que a xente vai ás súas cociñas, a que lles canten, a que lles bailen e a que lles conten. E hoxe, en vez de ir ás cociñas, porque somos moitas, pois viñemos ao museo para encher de canto a voltas co baile, que sempre falamos alrededor de como bailamos, pero, como decía Bea ao comezo, sin o canto, sin esa xenerosidade das persoas que cantan, que seguramente logo van contar elas mesmas, pero ás veces preferían bailar, pero alguén tiña que cantar, porque se non cantaban, pois o baile non se dá, non? Entón, este ano, dedicado ao Día das Letras Galegas ás cantareiras, pois pareceunos de xustiza dedicalo a elas e traelas a elas a falar, máis que estar divagándonos que sexan as protagonistas as que enchan o museo de historias e de cantos e cadran. Hai unha chea de pandeiretas aquí, logo para botarlle unhas se queremos. Desde Toutón, desde Mondariz, veu Lucinda, faltounos a Adelina, que non pode vir hoxe, pero bueno, a ver se para outra poden vir. E a Lucinda, bueno, xa coñece o museo, xa participou dunha voltas co baile, igual só a vos, porque tamén xa saiu en Alalás, incluso, xa é mediática. No documental de Xulia tamén, sí, señora. E, ademais de cantar nos seus tempos mozos, tamén, xunto co seu marido, que vou acompañala hoxe, e a súa filla, que vou acompañala hoxe tamén, recuperaron o Serán de Toutón, que, bueno, seguro que aquí moitas bailadoras e bailadores coñecedes e xa fostes hasta as terras do sur. No medio está María do Caño, María López, da Illa, e a Illa de Ons. Da Illa de Ons. Que leva cantando toda a vida, e dun tempo a esta parte incluso crea as súas propias cancións, ten unha libreta chea, que igual logo nos ensina, unha libreta chea de poesía oral, neste caso, poesía escrita tamén, que ela canta e grava. E temos a Pilar Turnes, que nos ven desde Ames, desde Leborans, Trasmonte. Non, Brión, Santa Miña. Pois puxen mal en todas partes. Santa Miña de Breón. Ai, me cachi, pois... En Ames nacín. Vale, xa digo, ai, que susto, quedei mal, está grabado. Non quedaches mal, quedaches mal. Vale. Eu nací en Ames, en Leborans. Bueno, é o nacemento, entón, o que se apuntou aí. É o nacemento. Vale. É o nacemento. Pero casou... Eu tamén nací na illa, non estou na illa. Outra. Xa comezou a conversación, Bueno, Non pois, pasa nada. É bonito recordar o sitio onde nacemos. Digas que non. Como decía antes, está moi acostumbrada a que a xente moza, que aquí temos que agradecer tamén a Alex, a Alejandro, a Leticia e a Miguel, que nos la presentaran e que a trouxeran hasta aquí. Pois está moi acostumada a que a xente moza, que agora dá clases de baile e que sigue transmitindo este patrimonio, vai a súa casa a aprender directamente delas e logo o leven para esas clases e esas foliadas que tamén organizan. E grazas tamén a Guillerme, que trouxo desde Bueu a María. E xa está aí, gracias a Bea tamén, porque vai ser a que dinamice esta conversa. E máis nada, grazas a Bea. Bueno, pois, isto é un café, primeiro. É un café para todas, para todos. O sea, que a idea é que estemos cómodas, que compartamos, que aprendamos de vós, que non tiremos nada. Eso. Sí, eu teño un peligro, tremendo, sí. Ademais, mou moito as mans, bueno. O primeiro lugar polo que podemos empezar, se queredes, é precisamente como se nace nun sitio, pero ao mellor se pace noutro, sí? Pero ao mellor as cancións ou as cantigas que aprendemos teñen que ver co lugar no que nacemos e non ao mellor co lugar no que casamos e despois fixemos a vida toda, que nos contedes primeiro donde nacestedes, o sea, como vos chamades ou cal é a vosa casa, se tedes un alcume, por exemplo,
de que casa sodes e se ese repertorio o aprendestedes de nenas, de rapazas, por exemplo, ti Pilar en Ames, ou ti María en Ons, porque despois casaches e fuches entendo pa Bueu, e xa estiveche ali, e ti Lucinda... Eu casei onde nacín. Bueno, e aprendiche los cantos do mesmo lugar, e ali sigues, non? Sí, sí. Entón empeza ti. Dinos, por exemplo, o teu nome, a túa casa, de onde és... Eu chámome Lucinda Barcia Garrido, son de Toutón, Mondariz. A casa onde nacín chamase o Quinteiro, que agora xa hai que porlla como se fora a calle, antes non, pero agora sí, con número. Bueno, a casa levaba o nombre da Casa do Garrido. Quen era? O Garrido? O Garrido era por apellido, Ah, vale. Exacto, pero quedaba, o sea, ainda... Ainda lle chaman así. Sí, ainda ten o nombre de Casa do Garrido. Pero era da miña bisabuela xa, ou tartarabuela, quizá, que era Garrido. Levaba o apellido Garrido. Pero despois o marido, cuidado, que lle quedou Garrido, que lle chamaban Garrido. E o apellido era dela, ou sea, viña dela, non viña del. O meu home pasoulle igual, que se chama o Peseto. O Peseto. O Peseto, e ven da abuela, non ven do abuelo, pero sin embargo chamaban yo o abuelo Peseto, Peseto, e ela, esta de pequeniña non quería que lle chamaran Peseto nin de broma, vamos. Nin de broma quería ser Peseto. Monse, que pasou co Peseto? E a miñas irmáns e a min, pois somos tres mulleres, e quedou o alcume das pesetas. Sí, pero cando era pequena non me gustaba nada, porque a min puxeron un nombre, tiña ese nombre. Dicía, era con 5 anos. ou... Si mo dicen, non me importa, pero si mo dicen despectivamente, sentame moi mal. Home, claro, pero se cho dicen despectivamente... Pero non me gustaba nada, porque iba ao colegio, peseta... Que sí, que sí. Vale, así que do Peseto, e do Garrido. E do Garrido. Vale, e estiveches toda a vida... En Toutón. En Toutón. Non salín de Toutón, pero levo recorrido casi toda España, casi conozo España inteira, casi. Bueno, eu andiven polo norte, andiven polo sur... Traballando? Non, de excursión, de viaxe. É que a min encántame viaxar, teño que dicilo, Eu non lle tomei medo nin ao avión, hai quen dice, eu non quero ni subir, eu fun tranquila, e vou, se teño que ir. A última vez que fui xa me levaron nunha silla de rodas, bueno, subironme, baixaronme, levaronme ao sitio perfectamente. Moi ben, de Toutón para o mundo. Sí. Exactamente. Eu son algo de o viaxar, para min era a cousa que hai que non quere nin pensalo, e eu, para min é a cousa máis bonita que podes facer. Bueno, algún viaxes foi a visitala, o sea, por mediación da familia, claro. Porque, por exemplo, estive en Extremadura, en San Benito, en Orellana la Vieja, por o marido da miña filla que está en Palmas, ou sea, que iso xa non foi por excursión. En Palmas é porque tamén fun porque está ela, e tamén me ensinou Palmas casi todo completo. Palma de Mallorca. Sí. E bueno, teño que dicir que o falábamos antes aquí, que moita xente quer ir a países estranxeiros, e pareceme moi ben que vayan, que é moi bonito, pero en España tamén hai cousas bonitas sin mirar. Moita xente, ao mellor, non conoce nada de, incluso a Galicia, por dicir algo. E, sin embargo, van afora a juventud, tira por... hai cousas tan bonitas aquí como alá, pero bueno, fan ben, podendo ir, fan ben. O viaxar é bo e é bonito. O sitio que nunca fomos foi a Illa de Ons, estaría ao lado. Eu sí, eu xa fun. Vamos a dar paso a María. María, ti eres da illa. Sí. Como é ser eso da illa? Como é non ser de continente? Como é ser da illa? A ser da illa, pois, fui moi feliz. Temos sido 3 personas na casa. Eran meus pais, meus abuelos, 3 irmáns de miña nai. Chegamos a ser 6 fillos. 13. Na casa? Na casa. Caramba. E aquel cariño a mí nunca se me olvidará. Aquel cariño que había entre todos. Despois, 2 tíos marcharon para Argentina, nasceu miña irmán Guillermina, que somos 7 irmáns. Despois marchou tamén miña tía Guillermina, despois xa quedamos un pouco menos.
pero sempre fomos, despois nasceu un sobrinho, sempre fomos de 11 na casa. De Ons de que lugar? No Caño, na aldea do Caño. No Caño. Sí. Porque en Ons hai moitos lugares, por moito que sexa unha illa pequena. Hai Pereiró, hai Canesol, hai o Caño, que non sei eu, hai Curro, que é onde está o muelle, onde están esas casas de... Bueno, hai o Chan da Pólvora. Chan da Pólvora chamanlle, debe ser porque está o Pinal todo ao lado. O Pinal ao lado, debe ser porque chama Chan da Pólvora. Despois hai a de Entensa, hai a do Laverco, o Cucorno, Millide e o Sentulo. E xa. Pois non, vai, chejalle ben, chejalle ben. E ti eres do Caño. Moi ben. Eu púxeme porque éramos varias Marías. Entón había María de Alfonso, María de Cachote e María do Caño. Eu María do Caño. Cando naceches? O 11 de diciembre de 1944. 44. E tú, Lucinda? Eu nací o que nacer nací no 24 de marzo do 52. 52. E ti, Pilar? No 38, no 36. No 36. Ti és da idade de... bueno, eres un ano máis bella que miña nai, 37. E en Ons, cantas familias había? Pois había 83 casas. Alá, neses anos. Estes anos había 83 casas. E agora? Ahora non hai nadie. Ahora non hai nadie. Porque deshabitouse a illa, non? Fai o 27 de agosto 60 anos que empezaron as obras que hai na illa ahora, que fixeron casa para médico, para cura, para maestro, para maestra, escola para rapaces, escola para rapazas e unha iglesia. Despois fixeron, onde tiñamos o almacén vello, que era onde nos facíamos a nosa festa, os domingos, pois aí botaron todo esa baixa, aí fixeron a casa do médico para baixo, e arriba fixeron cuadras pos cabalos, que nunca hubo na illa un cabalo. Na illa nunca hubo un cabalo. E fixeron un silo, chamaño un silo, un tubo moi alto, para meter a broza, a erva dos cabalos. Que non hai cabalos. Que nunca hubo cabalos, que teño nunha canción eu, que non hai cabalos na que nunca hubo cabalos na illa. E dixo, para que fixeron aos mariñeiros, porque daquelas había 8 ou 10 barcos na illa, os mariñeiros, cando viñeron para facer esa obra, dixeron, mira, queremos que quiten todas esas pedras da parte do norte do muelle, que alarguen o muelle 5 ou 6 metros máis, que lle dean unha dobla para meter os barcos, para poder quedarnos tranquilos. Ondear tranquilo. Porque cando hai mal tempo, temos que marchar desde a illa. Sí. Pois non. No, pero cabalos. Gastaron 16 millóns. Cando eu fixen a canción, gastaron 16 millóns fai 55 anos. Gastaron o que quixeron, pero non o necesario. O necesario era o porto para poder meter os barcos, para dormir polas noites tranquilos, sin estar preocupados. Casaches? Aos 20 anos. E fuches para Bueu? Non, tuve 2 anos ainda na illa, porque o meu home quería ir xa a comprar unha casa en Bueu. Dixo, non, entre non teña fillos, eu sola para Bueu non vou, porque el tardaba un ano en vir a casa, el andaba na Marina Mercante, e tiña un mes ao ano de vacacións. Eu non quería estar sola. No, claro. Entonces, cando xa tuvemos ao meu fillo, tiña o meu fillo 2 anos, compramos a casa. E fomos para Bueu. E despois no Bran, pois iba todo o Bran para a illa con mi niño. Despois tivemos a miña filla aos 3 anos, e a miña filla non quería, o pai cando viña non quería. Non conocía, pobreña. Claro, normal. Dice, papá, mi niña. No, yo mamá. Hombre, normal. Sí, son as cousas de non conocer, non? Sí. Pasou en moitas casas, claro, é parte da nosa, da emigración. E despois, pois venderon a empresa, morreu o dueño, que era a Naviera Aznar de Bilbao, morreu o dueño,
Os fillos non quixeron saber nada da empresa e venderon os barcos. Entonces venderon onde andaba ele, venderon para Libia. En Libia daquela había guerra. E dixo eu, mira, Eligio, somos 4 solos, co que temos, compramos un local, facemos un bar de comidas, vamos a salir para diante. E dime, ele, ti atreveste? Eu atrevo-me a todo. Pusemos un restaurante, o Brixiña do Mar, que é moi conocido por Madrid e Barcelona, por aí, e Bilbao, por aí. E fonos de maravilla, de maravilla. Vivimos de maravilla. E despois díxome, cando levaba 20 anos, dixo, María, que traballan os mozos? Ti traballaste toda a vida encerrada, non tuveches vida. Claro, primeiro porque ele andaba navegando, e as mulleres de antes non salíamos nin a beber unha botella de agua, non salíamos da casa, nada. Eu salía o día das alfombras de corpos, cos meniños a facerlle unha foto para mandarlle ao pai. Nas alfombras, unha foto para mandarlle ao pai. Despois non salía da casa nada. Entón, dime el, cando andaba navegando, encerrada. Despois pusemos o bar, encerrada. Te puseches? E non viviches a vida. Vamos a vivir a vida un pouco. Pero se morreu enseguida, pobre. Creo que se aventaba a morte. Tiñamos que deixar de traballar antes, non é? Non é? Mima, sí. Ou 45. Bueno, Pilar, vamos a ver, naciche en Leboráns, Ames. Nací en Ames, en Tresmonte, Leboráns. E cando marchache a Brión? Para Brión vin con moitos anos, porque dali marchei para o Brasil. De Leboráns? Sí. Emigrache? Sí, emigrei para o Brasil porque casei por poder, e o meu marido estaba no Brasil, o meu pai foi de marido. Estas cousas. Sí, foi meu pai de marido. Outro matrimonio na illa tamén. Marchei para o Brasil, tuve lá 12 anos. Meus pais foron os padriños. Estuvo moi ben, con moitos amigos, con moita xente, é moi querida, en todos os sitios, casi en todo o Brasil. Pois é grande, Sí. Hai que facer moitos amigos. Despois tuvemos un restaurante, nunha nave que era outro tanto desta de largo e así de ancho como é esta. Tuvemos ali un restaurante, dábase comida, dábase de todo. Menos dormida, dábase comidas. Bueno, era parada de autobuses, foi parada de autobuses. Había ao menos 30 autobuses parados fora. Todos cheos para comer, todo o mundo para comer, para beber, para tomar café, aquilo era un misterio. Tivemos ali así moito tempo, ali naceron as miñas 3 fillas, en fin, despois viñamos para aquí, porque a miña sogra estaba sola, era bella, e ela non escribíanos un primo do marido. Decíanos seguido, tendes que vir que tua nai é bella, tendes que vir, que tua nai é bella, encontrase sola, tendes que vir, que calquera día enferma, tendes que vir, estaba así seguido, nas cartas. Entón, vendemos o restaurante e viñamos para aquí. Que tal o levaches? Bueno, non tan ben, pero mellor, non. Moi mal. Non tan ben, porque alá estábamos moi ben. Gustaba Shakira, non? Alá estábamos moi ben. E despois viñamos para aquí e había que traballar na terra. Non era unha broma. E coidar da sogra. E cuidar da sogra, e cuidar de todo. E dos das fillas. Non morreu, non? Rápido. Só a miña sogra si morreu. Non, xa sei, pero non morreron tan rápido como decían nas cartas. Non. A sogra. Miña sogra. Non, tan rápido non. Ainda durou moitos anos. Durou moitos anos. Entendo. Sí, bueno. Pero aquí había que traballar na terra, había que de todo, había que... Tiña miña nai que estaba encamada e tiña unha irmán sola que cuidaba dela, tiñalle que ir a axudar. Tiña que as miñas fillas ir á escola, tiñas que... Ainda se vestían elas solas, iban para a escola, ás veces. Era un misterio o que eu pasei, pero bueno. Isto xa foi en Brión, cando xa volvestedes para Brión, para Santa Minia. Sí, para Santa Minia, sí.
En fin, había así moito traballo e moita cousa, e había que criar os fillos, e pasámoslas, pero estamos aquí. Estamos aquí. Está desde Día das Letras Galegas. Estamos que o contamos, Gracias a todos. Despois, ao final vamos dar un aplauso de homenaxe que ides flipar, verdad? Bueno, pois... Sí. Moi ben. Que vos parece se empezades por contarnos como lle chamabades vos ao baile? Porque aquí xa salieron nomes. Serán, Ruada, Pola Vila, Pallotada. No Castiñeiriño, non era? Na Pontepedriña, Pallotada. Bueno, como en cada lugar. Nosa festa. Vos chamabadeslle? Festa. A festa. A festa era a festa principal, os días das festas. No, pero falo da foliada, do baile, de As cando bailabades. Eran foliadas, as foliadas eran foliadas. Vale. E o baile era baile. Sí. Na miña parroquia era baile, ou nas dúas parroquias. Pero facíades foliada. E facíamos foliada, era foliada, que as panderetas. Eso é. Por eso pregunto. Eso era foliada. A foliada? Sí. Nós, cando viña o acordeonista de Marín, Sí. entonces era baile. Sí. Pero cando tocábamos as panderetas era festa. Festa. O sea, No inverno, que con mal tempo non iba a illa, non sabes, o acordeonista. Entonces tocábamos a pandereta, facíamos a festa. Vamos a facer a festa, viñamos domingo da misa, íbamos o sábado á tarde, o domingo á mañán, o domingo á tarde a misa, iba un cura de Beluso. E cando viñamos da misa, xa directas a coller a cada un a súa pandereta na casa e a festa. vos facíadela entón o domingo. O domingo, sí. O domingo pola tarde. Domingo máis festivos. Sí. Sí. Vale. Hasta Donde aí a facíades? No Almacén Bello. Chamámos o Almacén Bello. Donde agora fixeron o silo e todo iso pos cabalos. Que despois tiraron, claro, para facer eso. Claro. Que simbólico, non? Gastaron 16 millóns. Pois nunha canción que teño, gastaron 16 millóns sin facer o necesario, o sea, que o necesario era o puerto, para poder meter os barcos. E a que hora o facíades? O baile? A tardiña, cando viñamos da misa, hasta aí ás 10:30, 11 ou así, porque no outro día había que madrugar para ir a traballar. Ir ao monte, ao Toxo. Hai que ir ao monte, ao Toxo, por la mañá. E ao mellor que... Subir aqueles feixes ao monte, ao lombo, mirar para un lado e para outro, onde podían meter os pés. Algunha vez, coa madeira do soco, partida polo debaixo. Os baixos. Algunha vez. O sea, vos pola tarde, unhas 3-4 horas, no almacén, a Sí, coberto sí. e en inverno, os domingos. Sí. Algún outro día ou nunca? Sí, nos días santos tamén. E no verán, non? No Xa era outra verán, cousa. cando iba o acordeonista, non. Vale. E tamén, despois, tamén tocaba uns primos meus. E 3 irmáns que tocaban a gaita, caixa e bombo. E bailabades ese día? Claro, Tamén. ese día bailábamos. Vale. Pagábamos os homes 6 pesetas e as mulleres 5. Para telo, para pagarlle os músicos. Claro. Os homes 6 pesetas e as mulleres 5. 5. Chegáballe ben. Daquela chegáballe ben. Sí. Bueno, naquela... Sí, de feito, hai músicos que ao cambio creo que cobran peor agora. Sí. Naquela eran moitos cartos porque... Por eso. E cando era por carnaval... Agora, hoxe en día, un feiteiro que vaya a facer unha procesión se cobra 500 euros, cobra moi caro. Sí. Unha banda de música, unha orquesta que cobra 30.000 euros, Mira, que tens que andar a buscar por todos os sitios para poder pagarlle, pero un gaiteiro, unha charanza, xa normalmente na banda de música, pero que caro cobra para ser un gaiteiro, non vai ser gratis a facer a procesión. En domingo. Domingo, un día que... Vos? O noso foi serán sempre. Sempre. Serán. Pero facíase do domingo, os martes, os jueves, a veces os sábados e os domingos. O sea, todos os días! Facían. A ver, espera, repite. Cando? Pero queres decir que cada semana podía cambiar. Non é que cada semana se fixera todo eso? Sí, de A ver, inverno, contanos ben. Empezaban alá polo mes de outubro, máis ou menos, e hasta o mes de abril, que era cando empezaban as labradas, Cantún, como xa se andaba máis cansado, xa
tiñas que ainda lavar o mello a roupa de hoxe, que usaches hoxe para mañán levar a labrado a seguinte labrada, entonces tiñas outros que hacer, non podías estar de lecer xa. Exacto. Entonces, entre marzo e os primeiros de abril acababa o serán. Pero facíanos, sí, o martes, o jueves e o domingo. Onde a facíades? Ali facía falta que viñera a Adelina, chegaron a cubrir as cortes, eran cortes do gando, das ovellas ou das bois ou do que fora, e cubríanos con xestas, o colmo, puntoxos. Despois a luz era carbúreo, un candilo, é que non viñeran algúns destes rapaces que en Vilar eran malos como un demonio, e arruábanllos, e queimábanllos. Bueno, sí, facían iso. Eu iso non me acordo, pero Adelina, se viñera, seguramente iba a falar diso. Adelina iba a vir, pero iba a vir con Lucinda, pero puxose mal. Porque teño que dicir que miña abuela xa me falaba no serán. E dixo os sitios onde eran a todo, que xa non hai non debe haber nin pedras fui onde estudiou e despois de facer os estudios ali, que aprendeu a ler, e iso que naceu no 1892, e ainda ela aprendeu a ler, porque mandaban os irmáns, e a elas eran dúas irmás e non nos mandaban, pero ela, a irmá non lle facía tanto caso, pero ela dicía, no, pois eu teño que aprender a ler e a escribir, entonces facía unhas escapadas e iba. E despois nese sitio fixeron os serán sendo elas mozas. Que ela moza sería sobre o 1920, por aí sería unha moza de, claro, no 80, de 30 anos. Sí, máis ou menos, non? Sí, porque ela a filla tivo con 35, o sea, que ela xa foi moderna, como son agora. Eu caseime de 20, pero ela xa foi moderna, es que sí, que agora teñen os dos 30 para arriba, de 40 tantos, e algúns xa de 50. E algúns ni os temos. Exacto, sí, eu tamén a teño aí, do mesmo xeito. Entonces era así. E canto tempo estabades ali? Era a noite, a tarde, cantas horas? Sí, era a noite. Noite que noite? Noite pecha? No, bueno, despois unhas iban máis tarde, outras iban máis cedo, pero xa había aquelas pandereteiras que eran na época da señora Elena, que algúns conoceron, e había outras que eu tamén lle fixen unhas coplas ás señoras que morreron xa, que foron pandereteiras, e ás novas tamén lle fixen. Coplas de, bueno, fixen unhas coplas para quedar iso un recuerdo que lle deixo quedar ás fillas para que sepan o que foi. Así que delle escrito e iso non se lle olvida. Entonces, sí, eu, claro, empecé con 12 anos, máis ou menos, 11 ou 12, que me aprendeu señora Elena con plato de porcelana. E me dá que ainda se aprende mellor que coas ferriñas da pandereta. Sí, porque é lixeiro o plato. O plato non sona, pero para aprender a mover o brazo e a... Porque sempre eu digo, a pandereta, se non move ben o brazo, nunca o van a tocar ben, E pasa, e algunhas raparigas e algúns rapaces que lle custa, ao final aprenden, pero un máis que outros. Todo ten que cair na man, como ten que ser. Bueno, eu naquela ainda non aprendera a vellar nin a... porque me gustaba tocar. Entonces elas tiñan o costumbre que lle tocaban arnais. Entonces elas vellaban, ás veces todas, non había que tocaron a ronda e despois as outras... Espera, vamos meter na ronda inmediatamente. Así facíamos, Espera, porque isto é... Vamos ahora por iso, porque quero que me contedes a ronda, quen cantaba, cando cantaba, pero falta por contarnos, Pilar, onde a facíades vos? A que a foliada? Sí. Se chovía nun pallal dun veciño, e se non chovía tiñamos unha eira así un pouquiño alta e facíamola ali, pero viñanos de outros lados, de outras aldeas a foliada. Sí, viñan veciños de... Viñan veciños de outras aldeas. Tamén con vos, non? Claro, o que acabo de dicir. Claro. Que viñan de fora. Claro. Viñan moitos veciños de outras aldeas. Sí. Pero tocaban poucos, Vos tamén en inverno? Sí, tocaban moi poucos. Tiñamos tocar os que sabíamos, que os outros tocaban moi pouco. Viñan bailar e pasalo ben, en fin, pero non viñan tocar. Bueno, pois vamos a meternos na cousa de cantar, veña. Quen cantaba? Eu era unha, e había máis dúas, e non había máis ningunha que o facía. Éramos tres. Erades tres? Sí.
O resto que facía? Tocábamos dúas e unha descansaba bailando por ali un pouco. E despois viña aquela para o sitio da outra, e outra paraba, e despois viña a outra para o sitio da outra. E así as tres? Así as tres, sí. O sea, que sempre cantabades dúas? Sí, sempre dúas. Bueno, algunha vez viñan a axudar outras, e algunha vez viña outra a axudar a cantar. Pero sempre eran dúas tocando E unha bailando. e dúas cantando. Eso sempre era. E despois as outras bailaban todas. Algunha viña a cantar que lle gustaba cantar. Pero non máis. Ti que preferías? Eu tiña que tocar. Eu tiña que tocar a cantar. Non me quedaba outra. Bailabas tamén, non? Bueno, ás veces un pouco cando a outra viña a tocar. Éramos tres a cando a outra viña a tocar e feira eu algunha vez, claro. María, vos? Nós tocábamos dúas chavalas e un chaval. Tocábamos tres. Tres tamén? Ola, outra. Tocábamos 7 ou 8 pezas, Sí. despois renovábamos, viñan outros tres. Que sete Ah, outro? bueno, pero nós había unha sola que viña renovar. Non sei se era máis. Viña aquela, e o outro iba a bailar a máis pasalo un pouco ben, e despois viña outra, Non quedaba no sei. sitio doutra. Cantábamos primeiro un paso doble, Abríades con paso doble. Moi ben. despois jote, muiñeira, e despois pasos. Sí. Chape-chape. Cancións, sí, cancións de bailar. Mucha marcha. agarrado. Chaca, chaca. Sabes o que pasaba ali? Chaca, Como había máis chavales que chavalas, Sí. pedíase parexa. Deixas bailar? Deixas bailar? Cambiábamos. Deixas? Deixas bailar? Sí, deixas bailar. Pues se juntaba yo a chaval, se lle deixaba bailar a chavala, bueno. Hasta os casados tiñan que dar parexa. E pedían parexa Sei que para non era bailar. igual, porque ali tamén nós tiñamos 6 pezas. 6? Sí, Con que abríades? con jota. Jota Sempre sabía muiñeira. Con jota muiñeira. E despois metíase o trastrar e a mazurca no medio, e despois o paso doble e o... Que é o tras? Contádenos. O chape-chape. E que é o chapi-chapi? E vai bailar o campo longo. E vai bailar, e vente pronto. E vente pronto, e vente pronto, e vente pronto. E vai bailar o campo longo. Moi ben. Como é? Chapa-chapa? Chape-chape. Chape-chape? Chape-chape, tras-tras. Tras-tras. E en ons? Nos En el medio de la mar hay una piedra redonda donde Cristo puso el pie y la Virgen la corona. La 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 la. Moi ben. Eso. Pues, Ese é un ajarrado. sí, é o paso doble que dicíamos nós. Iso É agarrado, Pois sí. a É jota, paso doble. Tras, non? Tras é mazurca. É mazurca. A mazurca é abaneo. Sí, é abaneo. Exacto. E o trastrar é máis... todo reto. Sí, para que aí hai unha... Nós Estamos... tocábamos primeiro muiñeira. Non son o mesmo, non falamos do mesmo, creo, non? No. Parece que Porque no. ti, o chape-chape, eu entendo que é algo parecido a un paso doble, non? Sí. Amarrado. Sí. Claro. E para ti o tras? O trastrar é un... Bueno, Para bailar agarrado. Para bailar É agarrado tamén. tamén é ajarrado. É como se fora un paso, É non? agarrado, sí, pero... É como Sí, unha, sí, como unha é- rumba. É máis ben como tirando a rumba. Sí. Sí. é máis ben unha rumba. Sí. Sí, pero... Nós tamén o tocamos, Depois tamén tocabas o tango tamén, para bailar. O tango. Sí, ali sin embargo... Nos ali non ves. Cas pandaretas. De Perero Centulo van poñer un camión para que veñan as mozas o baile de invitación. La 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 la, la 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 la. E isto acompañado de co toque, con pandeireta. Sí. E vos tamén remudabades? Sí. Como era? Eran 6 bailes e remudar? Sí, tocaban os 6 bailes e despois se as nai non iban porque estaban malas ou mellor ou algo, pois entón as mozas as que tocaban, que ainda asisten algunhas delas hoxe, eu son unha delas, claro. Por moitos anos. Tocaban, se remudábanse elas, viñan ao mellor, pero ali tocaban 3 ou 4, pero porque tamén
Aquí ao mellor tiñano máis fácil, pero nós non había as panderetas como agora. Agora tes panderetas Ali na onde illa che en todas viajan, as casas poden había valer caro, panderetas. pero espero naquela non as sabía, Que son Que os tocabades? Que había? Ali só se tocaban as panderetas que eu recordo, nin tocaron Pero dis que non había panderetas. No, había. Había, pero a ver, O que non había era cartos para compralas, comprarlas. claro, e entonces Había panderetas, tiñan 3, pero non había... Había 3 para todas. 4, era o máis que había. En Mens había 3 para todas as veciñas e turnábanse de casas. Prestaban. O sea, colectivizaban os cartos, compraban Claro. unha pandeireta para todas. Sí, E iba dunha casa para outra, na foliada estaban a común, claro, para que as tocasen Claro. entre elas, pero non había cartos para Nos unha rapasa ou unha pandeireta, non. Nós só tiñamos dúas, Para toda a aldea tamén. para toda a aldea. Prácticamente, Que non nas había- chavalas que cantábamos tiñanas todas, panderetas, sí. Sí, pero era Carai. destrés tamén. A mí comprou unha mamá, Era destrés. pero tiñan máis, había máis panderetas. Cada un tocaba coas súas, Sí, a ti comprou xa túa nai. A mí miña nai, e a María, que tocaba comigo tamén, a nai, e a José, un chaval, que é un primo meu tamén lle compraron. Nós tiñamos as nosas 3. Deixábamos de bailar, dábamosles a miña nai, porque as nais sempre iban con nos ás festas. Iban, sí, iso sí era verdade. Dábamosles a miña nai, os outros que tocaran coas deles, cada un coas súas. E vos? Nós tocábamos dúas ou 3. Quen vos As la outras non comprou? sabían tocar. Como conseguiste esas panderetas, acordas? Comprou bolas alguén? Non, comprou na miña nai, unha ou dúas. Tiñamos Pa dúas. todas? Sí. E só as tiñamos nós. Non as tiña ninguén. E vos? Eu ainda teño a primeira pandereta que comprei. Sí? É máis pequeniña que a da agora, pero non te imaginas que van sonar aquela pandereta. Que tes, Para mí que te son pares. mellor que a da hora. A miña quedou na nosa casa na illa. A miña que teño unha regalou unha Guillerme. Porque... Pero xa hai 4 ou 5 anos ou máis, non, meniño? Ou 10 ou 15, sí. Ou 10 ou 15. Xa hai moitos anos, xa. Cando comprei a nosa, Xa hai moitos anos que era de cosas así. nos conocemos. E despois ali tamén facían, que entón ao mellor iso facían no mai no Brán, tirando ao Brán, na encurcillada, sabedes o que é unha encurcillada, Sí. o sea, Sí, muller, sí. No, non sabemos. Tú non des por sentado que sabemos nada. Tú explícanos. Contanos que é quere saber, encrucillada. ela quere saber. Entonces ao mellor iba unha, collía, porque tiña na pandereta, a señora Elena, por exemplo, e tocaban, se lles estuvera a encrucillada como está ahora, que podían beilar, entonces empezaba unha a cantar e oían, porque cantaban moi de alto, a verdad que cantaban de alto. Tamén nós cantábamos moi altísimo. Verdad, cantábase moi Era alto. para Non había avisar. altavoz, non había altavoz, había que botar. Había que gritar. Tiñas que soltar para fora. Había que avisar a xente, non? E despois xa beixaban de Lucía, beixaban de viñan, ai, no Quinteiro están a facer serán, imos alá, e xa iban. O sea, que a maneira de avisar en realidade era a cantar. A cantar e a tocar, claro. O sea, que escoitabas. Sí, sí. Claro, non se mandaba un mensaje. No, claro, Hoxe había móvil. como era? Hoxe foliada, como era Nin o fijo, rollo? nin fijo. O altavoz era a propia A voz. propia voz. Que nas labradas cantaban Antonas facían a Aña, cantaban os cantares das labradas, pero cantaban en toutón que só iran a mala, que xa hai que cantar de alto, E en Lordelo para que oíran nas cortellas, e os de lá igual, o sea, e oíase, sí que se oía. Por iso che digo que eu non sei como eran capaces de traballar tanto, como eran, eu ainda me tocou tamén, porque o meu me labraba, a vida del... Sí, a nosa vida foi o tractor e Nós traballar. tiñamos que labrarnos para que papá fora ao mar a ganar. Sí, claro. Pero aquela xente máis maior veces. tiñan os maiores igual, os vellos, ou por non lle chamar vellos, digo maiores, tiñan os fillos, tiñan o home se lle estaba aquí, porque a maioría marchaba para o Brasil e tamén botaban a der, e a 12 anos, e viñan facerlle os fillos, marchaban e despois botaban 12 anos. Cando viñan nin os fillos conocían. A Adelina pasoulle, aquí va a vir. É a túa filla comentabas, María, cousa parecida, non? Cando viña teu home, que Claro, era rapaza. Tamén, conocía non? o pai, claro. Rapaza claro. non conocía o É que era pai. así. Hai algúns cuidadito, que lle tiñan algo de manía todo. Eu acordo-me o defunto Adriano vir,
do Brasil, e o fillo máis novo, el, claro, se estaba a facer algo malo, dicíalle, mira que nos tíos non fajas iso. Quen eres tú para me mandar a min ou para me dicir a min? Despois, para cando cambiou de barco, porque claro, que viña na Vigo, non había aquel respeto de o que lle dicía a nai, se a nai lle dicía iso non o fagas, eran como clavos que foron moi educados os fillos desa muller. Pero el ven e quixo a mi madre, que mal lle sentaba o fillo, que lle contestaba, cuidado, como se ele non fora nada. E que ele ás veces respiraba para arriba, porque claro, pero que era normal, porque non o conocía. A verdad que é horrible, a verdad que a vida cambiou moito, eu nunca nos separamos por nada, eu e o meu home, estivemos sempre xuntos, só algún, bueno, que ao mellor ele iba a traballar a Paraños, que era lonxe de Carai, entonces cando dormía lá botaba 8 días, esa foi a única separación que tivemos, nunca, e teño que dicir que mellor é, o de marchar así o home, verdad, non creo que sea, non pode ser moi... E cando viña, despois cambiou de barco e viña a Vigo, viña, levaba os meniños seu a Vigo, non? Claro. Dicía, queda con papá que voy... No, papá, non. Home, era un extraño, claro, era un extraño. A verdad que e despois, ao velo todos os días, dicía ella, si é mi papá, por que non viene para mi casa? Xa. Porque miraba que os outros papás estaban na casa, os outros rapaces. Bueno, ainda había tempo en todo este cuadro que nos contades de traballo, ainda había tempo para se xuntar, para cantar, sí, ela para ir á misa. Sí. Xa imagino, xa. Esa é outra, e iban á misa, iba muchísima xente, e dicía... Por eso que iba moita xente á misa. Madre de Dios, había o rosario no tempo do mes de maio. Por eso. E despois había o rosario no mes de outubro, no mes de noviembre dos difuntos. Na illa había misión. Si, facían en setiembre o había rosario, misión. bueno. E a xente iba, cansada de traballar, cansada de... E iba. Eu xa digo, eu non sei como aguantaban, pero xa era aquilo xa debía ser un hobby que xa tiñan eran capaces de facer todo. E mira, os homens a labrar co arado non era nin unha broma a darlle volta ao arado, No, as mulleres tamén arábamos. Tamén. Sí, xa non sabía. Porque eu era iso da vida, máis estou aquí. Sí. É de ter que baixar ao mellor por un mata baixo o arado. Tiña que labrar E baixábano á man. Ao lombo, Ao aquí. lombo, efectivamente. Ai, non. Non era, foi a vida naquele tempo. É que agrade, ao lombo tamén. Depois vou agradar dicir porque terreno. eu tamén ainda traballei en Algo Nerveigas, e vou a dicir, esas mulleres sí que merecían un monumento, merecían... Merecíamos. Merecíamos todos que traballamos na terra. Traballamos moito. Eu traballei moito na terra. Eu desde pequena, a escola que tuve, foi meterme de 6 anos e con 8 sacáronme. Porque tiña que ir con miña irmán cojando po monte e tiñamos que pasar un acantilado a mellor de 2 kilómetros. Eu con 2 entrei nunha fábrica de madeira. Tiñamos que levar as vacas todas arrimadas arriba e coas varas así para que non botaran fora da fila. Meus pais debían... E dicía eu, mamá, eu quería ir á escuela, eu choraba, quería ir á escuela. Debían 6.000 pesetas dun fillo e 8 do outro, para marcharen para fora. E tiñan que pagar cada 3 meses os réditos e non daban xuntado máis cartos. Nós andábamos moi mal vestidas, andábamos todas como podíamos, todas remendadas, como podíamos. Eu entro na fábrica do Portanxil, e un cargado conocíanos. Eu dixen a unha veciña que traballaba, dixen eu, mira, Amparo, dime un cargado se me quere na fábrica, sin dicir nada a meus pais. Entonces, ela dixo, ele dixo, mañán que veña a traballar, que veña mañán xa. Sí, claro, nin Eu dixen aos meus pais á noite, e eles quedaron fríos, pero desempeñeinos, e quedaron ben, en fin. Sí, agora xa se fai de maneira que estudien, pagáselle todo. Eu digo sempre, decimos que estamos mal, pero eu penso que foron vidas piores antes que agora. Bueno, sí, no, porque o primeiro fillo que iba a traballar era para lle mandar os cartos aos pais, Claro. se tiña máis para lle dar de comer aos outros fillos, se tiñan, outros tiñan e outros non, pero máis fillos que agora tiñan. Miña nai naceu no ano 37, vive todavía, e foi das pequenas da casa, os maiores quedaron Ten 85 anos. labrando, sí.
Ten 87. 87. E ela, mal os 3 seguintes pequenos, dela para baixo, puideron estudiar porque os maiores quedaron na aldea, labrando, e sempre conta que con 6 ou 7 anos a mandaron para Santiago, ela daqui era peregrina, pero choraba, eu quero quedar na aldea. Hoxe sería impensable sacar a unha rapaza de 7 anos sola para unha casa na que había unha señora que lle facía de comer para estar na escola aquí en Santiago, nunha escola cunhas señoras tamén preparando a proba de ingreso da... como se chamaba? De ingreso para facer o bacharelato. Exactamente, e eu, claro, o sea, isto con 8 anos sendo nenas, non? Entón, claro, terrible. E viña meu avó traer comida cando viña a feira os jueves, deixarlle algo. Bueno, contádenos, estaba eu pensando que nos contarades quen, xa falastedes un pouco de que ían veciños de todas partes á festa, non? A foliada. Exactamente. Eu pregúntome tamén que se facía, se só se cantaba, bailaba e tocaba, ou se tamén se cociñaba algo, se se contaban contos, se se xogaban a xogos. Sí, algunha vez contaba algunha historia, algún conto, sí. Pero a mí facíanme tocar casi seguido. Digo che que éramos 3 para tocar. Dúas tocaban e unha ia bailar, pero despois tiña que vir aquelas a mudar a outra. Sí. É así, na máis. Pero non tiñades establecido cantas pezas debía tocar, ou era... Non, tocaba así a jota, a muiñeira, o paso doble, o chape-chape, todo así. Cantas tocabades vos dunha remudanteira? Pois xa digo, o paso doble, o chape-chape, a jota e a muiñeira, así. 4 ou 5. 4 ou 5. Vale. Vos contabades contos ou xogabades ou só cantar e bailar? O serán era para porque despois en Toutón polo menos viñan os mozos de Vilar, viñan de Frader, viñan de Fara, viñan de, a veces había outro serán, pero iban ou outro despois viñan. Canta xente se xuntaba? Ai, xuntaban moita, porque eu cando fun eu xa facían nunha casa que ainda non foi abaixo. Dentro non sei se se entrara moito, pero era unha casa, esta non era máis pequena, pero enchías, era, que sei, a cuarta parte de isto, 15 ou 20 personas. Pero 15 ou 20, e polo que comentas máis. Mais, ali xuntaban 50 ou así. Sí, posiblemente. Non era porque ademais, Arnai non deixaban ir as fillas solas por algún cuidado. Ai, nós deixaban... esa era outra pregunta, que nia ali? Non só ían os mozos e mozas, había nenos, nenas, había nais, abuelas, abuelos... Que había ali? De todo. As abuelas estaban moi pendientes de non fora a ser que algunha... Se salían para fora, como mellor, porque baño non había. E tiñan que ir a fora a facela... Ali había un canal, e había un... Dios me libra, ás veces iban atrás delas, as abuelas, claro, que non as deixaban por se algún deles salía e iba atrás delas. Aquilo era un... A ver, o mundo cambiou moito do que foi aquilo. Creo que Toutón era máis, porque tiñan unhas normas para bailar. Elas están falando iso que son algo máis vellas, que, bueno, miña nai xa viu o final, non? Si, iba a dicir antes, pero non me dixe. Pero eran moito máis restrictivos que... Sí, porque eran 6 pezas, pero o mozo que te chamaba a bailar tiñas que bailar as 6 pezas con el. E se era casada exactamente igual. E ali posoulle unha... xa morreron todos, pero bueno. Chamou a bailar unha rapariga e despois ela quixo ao sentarse, porque a mellor tocaban seguido, pero a mellor paraban un pouco, e mentes paraban, ela sentouse. E despois foi un rapaz e foi a chamar a bailar, e o señor dixolle así: quieta parada aí, non veillas comigo, con el tampouco. O sea, había que bailar as 6 pezas co que empezabas a bailar. E era riguroso, que non debía ser así, pero era porque os homens tiñan a súa, non sei, tiñan o mando, por decir algo, tiñan... Que o Antón, por iso me gustaba tocar, eu tocaba sempre, porque como estaba a aprender, quería aprender, tocaba sempre, algunhas delas o que vos dicía antes, tocaban Arnais, que iban por aí iso porque sabían tocar, e entonces elas pasaban dúas roldas de baile, ou mellor seguido, ou 3, ou que despois Arnais tamén se cansaban, claro, non iban tocar toda a noite.
Entón, sí, remudaban e tocaban elas unha ronda. Así que tocaban nais para que bailaran fillas. Hombre, Que ben. tanto que sí. Que ben. E algunhas ainda tiñan sorte, porque Marina, a Pura, tiñan unha suerte de cuidado, que aquelas tocaban sempre. A Aurora encantáballe tocar, madre de Dios, era algo que eu vivía. Tocaba a pandareta, riscaba as pezas todas, riscaba a pandareta nas 6 pezas. Eu non sei como facía, pero uns dedos doblados pior que os meus. Tiños a pobre que xa lle doblaban así, pois ela riscaba a pandareta así cos dedos. En todas as pezas. En todas as pezas. Morreu no 2006, que apareceu morta no Eira, por cierto. Debeu lle dar un infarto ou algo e quedou ali. María, e vos? Nós, Quen ia? Cantos erades? Quen cantaba? cantábamos, a che dixen, As nais cantábamos tamén? Ían. Cando era por Nochebuena, por fin de ano, por Navidad, así, iba unha tía, unha irmán de mamá, que cantaba. Tiña unha voz, parecía unha gaita. E filla, e iban así, xente maior. Mamá non sabía, mamá cantaba así, Vale. Pero a tía Juanita cantaba, madre mía, que me encantaba. E tiña grabada na cinta, os rapaces meus eran pequenos, e romperon. Cantaban, a nai da María, esta. María cantaba de maravilla, a miña amiga. Pero dáballe vergonza. Cantar. Sempre ale, canto contigo, que non son dá vergonza. Non vamos a cantar. Pero María se canta de maravilla, canta mellor que a min, pero dame vergonza. Pero cantaba comigo, e cantaba un primo noso tamén. E despois cantaban outras 3. E remudabades entre as 3 e 3. 3 e 3. Pois cantaban as que eran do Cucorno. Os do Cucorno. Os do Cucorno. Vos do Caño. Eu do Caño e as outras de Curro. Vale. Bueno, meu primo era do Caño tamén. A María pertenecía máis á aldea de Curro. E remudabades pois de Corno. O sea, que iba, en realidad... Despois iban outras a Iban cantar. veciños de toda a illa. E despois, sí, ya todas amigas, todas éramos, non sei, os que seríamos, madre mía. Pero había máis chavales, ainda que chavales. Pero só se facía nunha casa ou turnabades vos? No, facíamos no Ai, no almacén almacén, medio. é certo, Claro, no almacén. No almacén. Tanto cando cantábamos nós, como cando viño o acordeonista, como cando tocaban meus primos. E os meus primos, que pasa que se lle morría alguén da familia, xa nada. Xa, claro. Xa non tocaban. Luto. Non era aí solo, que eran todos os lados. E vos tamén tiñades normas como as de Toutondes, e botabas un baile con un ao primeiro, tiñas que aguantar 6 bailes, ou cada quen bailaba con quen quería? No, cada un con quen quería. Salías a bailar, xa viñan os chavales, viñan a bailar, e despois salía un pouquiño, viña, déxame bailar, para me parecer. Cambiábamos. Porque vos pedíades para bailar ou pedían eles? Pedían eles para bailar, porque O sea, que vos agardabades... había máis chavales que chavalas, entonces algún se non collían chaval a tempo, tiñan que estar ali mirando para quen bailaba, non? E rapasa con rapasa? Rapasa con rapasa non podías, porque xa te viñan a coller. Vale. Xa te viñan a coller. Un cuñado meu, o home de Lola, bailaba moi ben. O home de mi irmán Lola bailaba moi ben. O suelto? Non, agarrado, suelto nada. Suelto nomás que... O suelto sí que vellaban. Eu e meu primo Pepucho, e despois poucas, casi nadie bailaban a gota, non era moito de jota. E muñeira? Nós bailábamos a jota e muñeira. Ademais, como vivíamos xuntos, as casas tíamos as xuntas, ensayábamos na nosa eira. Moi ben, claro. E bailábamos. Teñenos feito cada coro en Bueu, encontrarnos, porque eu tipo un restaurante. E cando era a festa da Banda do Río, como nós quedábamos lesos da Banda do Río, ao mellor viña moita xente a cenar, pero marchaban para a festa. E despois dicía eu, meu home, mira, vamos cerrar, que non hai nadie agora, que a xente vai para a Banda do Río, e vamos a casa, duchámonos e vamos estar a festa. E eu, e nisto iba botando a gota, mira o meu primo, ei, María, vamos bailar. Puxémonos a bailar, mima. A gota e a muñeira, puxémonos ali un coro enorme. Pero cadrábamos tamén. Pero agora non bailan a jota como bailábamos nós. Verdad que non, verdad que non.
Sempre o digo. Nin jota nin muiñeira. Sempre dixen a moza das leilías. Nin jota nin muiñeira. Bueno, eu sei de algúns rapaces que bailan como bailábamos nós, Sin mirar para nadie. Sin mirar para nadie, claro. Sin mirar para nadie. Eu sei de algúns rapaces que bailan como bailábamos nós. Ahora non bailan como nós, que va. Cando cantabades, o sea, cando cantabades, que cantabades? É dicir, de onde salía esa música e de onde salían esas letras? Eran de cada unha, eran letras cosas, na casa. Como era esa cousa? Puñías entonación, Sí, as coplas. Sí, pero a música inventaba la ti na cabeza ou era algo aprendido da ti? Si era así a música. Eu saquei moito da cabeza, moitas cancións e coplas tamén. Cando andaba o meu marido por aí adiante, pois mira, inventaba, Compoñía para mandarlle unha postal o día do cumpleanos, o día de Navidad, o día mandabas de copliñas. de fin de ano. Se mandaba así. E botábalas? Sí. Bueno, cantabas antes de solteira, pero despois, acabouse mo casarme, acabouse todo. Deixaches de ir de foliada cando casaches? De todo. Pasoulle a moitas. O non estar o meu home, pois nada. Pasoulle a Sí que lle moitas. pasaba a maior. Pero Iso era general, sabía luto. somos da illa que andábamos, somos da illa de Ons, non nos podemos negar. Somos da illa de Ons. Somos da illa de Ons, non nos podemos negar. Temos a Virgen do Carmen, patrona do militar. Patrona dominical. Esa é túa? A carretera do Faro non a pasean chavales, pasean a mariñeiros, pilotos e capitanes. E despois, cando, sabedes que antes os homens antes de família iban a facer as quintas, non chamaban as quintas. E despois iban polas casas a invitar a chavalas para a festa. Levaban un acordeonista, iban as chavalas. Entón, un día a pensar, de Pireiró a Sentú le van a poñer un camión para que veñan as mozas ao baile de invitación. Como invitaban para a festa, veis? Ao baile de invitación. Pilar, ti que cantabas? Aprendía de las doutras? No. Ou tamén as sacabas ti da cabeza? Mais ou menos, algunhas sacábamos, outras aprendía, sí, xa cantábamos dos maiores. Aprendía de las das maiores. Despois sabías... Algúns tamén Cando salían as de nós, chavales se pero enfadaban, que chavales se enfadaban. aprendíamos as dos maiores. E ti tiñas letras tamén? Sacabas letras? Facías Bueno, letras? máis ou menos. Algúnhas, sí. Improvisabades? Oíches? Fuliada da vez, somos rapaciñas novas que éramos, habémosla de facer. Esa é túa? Sí, porque éramos pequenos e se tocábamos la E cando vos pandereta. enfadades cos chavales? E bailábamos os sueltos. Cantabas de coplas? Sí. Ali nos cantaban. Sí. Tírate de aí, Bandallo, tírate de aí, Valdreu. Correo de Buenos Aires vai para Montevideo. Pero esa xa non era de desafío, ali chamaban a desafío. Vaite de aí, vaite cara de jalocho vello. Parece o noso porco cando macha no farelo. Esas son túas, María? Sí, ali facíano, pero ao mellor non a labrada. Vaite de aí, vaite, terra seca non dá pamba. Mais quedar solteira que a casar con balandrán. Pero facían máis ben como rejeifas, tiñas que inventalas. Son coplas? Son as coplas que cantaban nós, Pero esas non eran para o baile, non? Sí, nós tocábamos na pandereta. Pero en Toutón non, esas eran para rejeifar. Era como se fora unha rejeifa. Era para maltratar, porque cuidado, decían cada unha que... Sí, hai moitas de malasañas, sí. E para cantar de foliada, inventabades, improvisabades, cada unha tiña un cantar. Ali xa tiñan que nós incluso Monse apuntou, foi algo que fixo o, os cantares de señora Adelina eran as 6 pezas, tiña os seus cantares. Tiña 6 ela? Ela. Aurora tiña as 6 pezas, Angelito tiña as 6 pezas. Non me digas, cada unha tiña 6 pezas. 6 pezas con todas as súas coplas. Exactamente, con coplas e co... Bueno, a ver, o cantar era non, é verdade, tú sábelo. Os todos sí, pero estás dicindo se as coplas eran coplas sempre as eran- mesmas, a primeira, a segunda e a terceira cruzaba ahora dos grupos. No, eu estou entendendo. Ao mellor as cantijas, porque eu chamolle ao cantar é unha cousa, o tono do cantar, o cantar. Sí. E a despois as coplas, ao mellor botaban as mirmas, Vale. No, pero entraban as mirmas. nós se repetían alguén unha copla, a siguiente cantábamos
Esa copla que cantache non se canta 2 veces. A semana ten 6 días, o ano ten 12 meses. Esa está moi extendida, hai varias versiones. Esa de nunca me oirás cantar unha copla 2 veces, había en moitos lugares, para precisamente corregir esa cousa. A miña era, esa copla que cantache non se canta 2 veces. A semana ten 6 días, o ano ten 12 meses. Moi ben. A muller de meu irmán chamoume cara lavada. Vai xa agua pola porta, lávate, miña cuñada. A muller que non ten home pasa yo que ten o cuco. Repinica e sin aguas, toca e gaita farruco. Repenícalle a sin aguas, toca e gaita farruco. Si, ardo desafío tamén é que fea, pero bueno, vaite dai, vaite cara de turutú, tú andas a enjanar as mozas con a lombriga no cu. Nos era, vaite dai, vaite cara de turutú. Ai, como era, xa non me acordo. Como era, xa non me acordo. Olvidácheme por pobre, eu por rico te deixei. Vale máis pobre que un honra que rico de mala lei. Vale máis pobre un rabo que rico de mala lei. Esa sona por calquera un lado. Olvidácheme, olvideite, nada che quedei debendo. Décheme carta de pago, deixe recibo correndo. Hai un montón delas. Sí, moitas coplas, sí. Pensabas que te quería porque miraba para ti. Así Dios me leva a alma como me ría de ti. É como esas 100, 600 delas. Sí. Pajota, moiñeira, tras, paso doble, valían para todas. Valer valían. Para todas. Podelas votar. Pero claro, como eran así un pouco máis... Eu quería que era o chevean levote no corazón. Para rir, pasar o tempo, para outra cousa non. Decías, Lucinda. Dicía que así esas así máis picantes, eu chamaría picantes, ou de maltratar, porque algunhas maltratar. Eran de violencia. Eran máis ben o que che dije eu. Ao mellor dunha parroquia se xuntaban 2 ou 3 raparigas destas que eran unhas vivarachas de carai, empezaban e maltratábanse, acababan dicindo cousas que horribles. Pero era bonito que estaba a escoitar, cuidado, fartabaste de rir. Sí, claro. Xa imagino. Tiñan que pasar o tempo con elas. Sí, claro. Que eu digoche de verdade, como cachaban na leiva ali, porque ali loabas o cachar con algún, non sei se vos, había que cachar a leiva, o sea, labraban e despois había que cachar con algún é dicir que despois eran capaces de cantar e así de alto. Eu non sei como tiñan folgos, a verdade que sí. E a comida, bueno, ás veces algunhas dicían, ai, vou a labrada de... porque ali dan ben de comer. Porque naquela eu non é que pasara fame, pero eu cando fui... Caldebrua non che faltaba? Non, o meu home, por exemplo, a guerra do 36, ele naceu no 42, e tampouco lle faltaba, o sea, ele non recorda pasar fame, pero había que na pasaba. Home, meu pai pasou moita, miña nai non, pero meu pai si, sempre o decía. Cuidado, entonces cando iban a un sitio dese, e os enterros que se daba comida antes de enterrar o morto ou despois, de vir de volta, que menuda, dicía eu, non me acordo xa de facer iso, pero facíano. Marchaba a xente a Puente Areas a comprar ao mellor 6 xurelos ou para facer a comida para o enterro, e as da labradas igual. Que despois, últimamente, cando xa íbamos, nós xa facían o cocido, xa facían... O bacalao era o máis... Nós facías o cocido. O día da charruada, chama de charruada. Sí, tamén ali, dicían, ás veces falaban na charruada. Charruada, sí. Cando era charruada, charruada porque era a finca regadía. As fincas regadías. Ali chamáballe, as fincas regadías chamáballe charruada. Bótame aquí agua, fai fogo. Pero ali había a labrada e había as cavadas, que había que cavar, eran sucalcos porque non entraba o arado e eran pequenos, e había que cavar, e acababas a brouca, que non sei... A brouca, iso sí que tira do peito, Eu ainda que ven algo, pero teñen que ir os rojóns cadrados, e van tas. Mima. Así. Hasta acabar o sucalco, mellor un sucalco que pouco máis eran que esta mesa. Había que acabalos, un eran para as cebolas, outros eran para acabar a labrada, e despois había que ir a acabar. Sempre tiñan algo para facer. Cantabas na labrada? Sí, bueno, era casi onde máis, como non había serán, despois cantaban na labrada.
E nas sachadas, E e nas nas añas, sajadas. no? As añas botaban máis ben, no labrado tamén, pero a sachar máis. E a veces cando miraban que quedaban atrás, porque a aña é a punta primeiro que chega ao cabeceiro da lá, botou a aña. Entonces, algúns, cando ainda iban máis atrás, mandaban o lojón xa, para ver se chegaba primeiro ou que? É que o levaban de broma e tamén, senón non sei se serían capaces de aguantar, levábano máis ben con broma, porque discutían, pero a mellor máis ben porque lle foi a miña vaca foille para a veiga do outro, comecheme a veiga, empezaban a según os nervios de cada un, había algúns que mima, aquilo era nós ali chamábamoslle berrar, discutir, berrar. E berraban, pero despois acababan maltratándose, eu que sei, tú eres un ladrón, o outro era unha puta, outro era horrible o que cando discutían era que a veces a xente iba incluso a escutar, mira, está a discutir, non sei que, iban a escutar discusión, que despois sabes para o que valía iso, sabes para o que valía, para facer as coplas da corrida do galo, aí botabanlle todo, todo o que pasaba todo o ano, ibanche gravando e despois botaban todo iso. Pero que era a corrida do galo? A corrida do galo era... Nós ainda fixemos do 2003 hasta o 2016. Que? Collían no galo... Enterrar o galo, non? Non, corrían coa laranxazos. Eu teño unha veiga que... A laranxazos. A laranxazos. Tiñan as laranxas bravas para iso. E levaban sacos de laranxas, que non era nin problema. O galo mataban os laranxazos. Ibanlle dando, sempre había o chaval, os rapaces pequenos. Pero, claro, algún que era máis grande apuntaba ben, así que lle iban dando, as aliñas, sabes que se lle das polo lombo é moi delicada, rapidamente. Eu teño unha veiga que se chama a corredoira, e ainda as veigas todas se chaman corredoiras. Mas ali facían a corrida do galo. Facían a corrida do galo, pero tapaban os ollos. Si, espera, nós, a ver, vou dicir, primeiro corrían, e despois enterraban un vivo, porque levaban máis que un, claro. Porque ao mellor había algúns, eu acordo a última corrida do galo que fixeron foi un condenado dun home grande, e deulle tan ben que xa o deixouse con a primeira, conforme soltaron o galo xa o deixou, entón levaban máis, levaban 2 ou 3. E despois enterraban un vivo, e entón é cando vendaban os ollos a un rapaz, aos reis. Nós facíamos un reis, eu fun de reina da corrida do galo. E vendabanllos naquela ainda vendabanllos os ollos e levaban a espada que lle facían de madeira e tiña que acertar, entonces a xente que estaba a barben, por aí barben, ahora, entendes, facían, era bonito, a corrida do galo era bonito, era moi bonito. O galo non, pobriño, pero O galo non era os nada que estábamos mirando Pero divertían. despois facías E María daba yo co pau, aqueles galos, tapados e non... cortabanlle a cabeza para que desangrara, e con aqueles galos facías unha roza e comía a xente toda, os que foron de reis, os que organizaron, os que fixaron, porque despois facíase festa. Traías un reiteira, despois era unha festa máis. E iso é o domingo de corredor antes de carnaval. O domingo anterior ou o domingo de entroido? O domingo de entroido me parece que é así, pero... Sí, é como moi entroido. Exacto, entra no entruido. E os reis entón vestíanos con panos, pero tiñan que ser pequenos de 10 anos, máis ou menos, nenos así de... Eu debía ter así por aí, ele era máis novo que a min, ele xa morreu. Foi alá polo 60, porque despois acabou todo. Espera. Antes de que me faledes de cando acabou todo, quero que me expliquedes, por sempre se comenta, non? Ali, había vicio ou non había vicio? Que pasaba ali? Porque claro, o sea, os curas empezaron a dicir cousas, non? Como levaban os curas das vosas parroquias, que houbera foliada? Había vicio, tal e como dicían eles? Había bailes que non se podían bailar, como se os agarrados... Ou que pasaba aí? Había tanto vicio como se crían... O noso non decía nada, o noso non decía nada. O vosso tampouco. Era como un santo, non decía nada. Bueno, decía misa. Decía misa.
trataba moi ben os veciños, e cousas desas, pero eu digo, por unha foliada, por un baile, por eso, non decía nada. Non vos decía nada tampouco na misa? Nada, deso nada. Vale, moi ben. Non falaba nada deso. Vale. E a vos? Eu penso que tampouco, porque nós coincidiu, polo menos na miña época, que recordo máis, os curas que estuveron non vivían en Toutón. Vivían en Frades, vivían en Fazara. Entonces, nós verdadeiramente podíamos seguir a facer o serán. Eu agora penso e puídose, pero empezaron a dicir foron a Gargamala, pero a Gargamala tiña a carretera por a cerca, nós non tiñamos. Nós non tiñamos carretera que chegara, tiñan que vir a andar, entón a Guardia Civil a andar non viña. E os curas incluso, que algúns naquela non tiñan coche, a Toutón tiñan que subir a andar. Acordo un domingo que fomos da misa, fomos para a festa. E empezamos a tocar. O cura asomous así a porta a mirar. Oi, non me digas. Asomous a porta a mirar, como bailábamos. E dille unha irmán dun cuñado meu, que morreu agora hai pouco atrás. Don Andrés, viña a bailar comigo. Dixe, non podo bailar. Como que non podo bailar? Viña a bailar comigo. Non podo, es que non podo bailar. E entón cante. O señor cura non baila porque ten unha corona. Baile, que Dios todo lle perdona. Bailou? Non quis bailar. Pois nós ainda vai coa cruz. Antes iban en todos os lados. Xa morreu, ese poño xa morreu mozo, E ainda tocou a pandereta na miña casa. Ah, sí? Bueno. Cura? Porque ela aprendeu a tocar a pandereta con Castromao, que é un grupo que hai ali en Mondariz. E toca, ademais dixo, que botou unha muiñeira ou unha jota? Dixo yo moza muiñeira. E ainda lle dixo despois a ela, mira como sabía como era a muiñeira. Sí, porque estuvera no grupo. E aprendeu a cantar e ele canta ben. A verdade que cantar é o mellor que ten. O resto, pode pasar. Podemos dar por pasable. Non nos hai millores, pero que xa che digo, en Toutón non chegaron a dicir nada, os curas que estuveron en Toutón. Pero claro, o ato corría, que non había teléfono, pero entón, que se ve na Guardia Civil, mi madre. Tiñas que pagar unha multa, Dios, ainda non había para as panderetas, vaya por Dios. Pero a Guardia Civil podía poñer unha multa por estarmos de foliada? Sí, pero non era na vosa casa? Por qué? Era na nosa casa, pero que despois foi cando, que naquela ainda facía as festas sin permiso, nin despois empezou, dali para diante, o caso é que no punto da guerra ainda seguiron a facer os seráns. E despois, no 64 para o 65, foi cando empezaron a dicir que non se podían facer, que o serán que era unha cousa, dice que había curas que dicían, que iban facer cousas que non debían, que non facían, non, que as vellas xa non lle deixaban as abuelas. Porque estaban mulleres maiores ali, non? Coidando das novas. E iban ás festas, que a señora Elena dixo a min moitas veces, mo contou, que iban co defunto Rial, co pai de Flora, e se iba ele, iban, senón non iban á festa, tiñan que ir a andar, pero non iban, olvídate. Non había festa, con que non fora un señor maior con elas, a Mondariz, a Fazara, a Borbén, a Moscoso, a Xunqueiras, que era onde se iba a andar, eu ainda fun, que despois viñas de volta, a mellor ás 3 da mañán, que viñese moito máis cedo que agora veñen co día. Bueno, ás 3 da mañán Ás 3 da mañán xa era tarde, xa nos viñamos antes. Pero como viñas a andar, chegabas onde chegabas a festín e cantábase. E cantábase. Como mañán había que levantar a xente traballar. da cama cando se cantaba. Cantabas cantares, cantou aí xa non era. Cantares ao mellor, bueno, podían ser cantares da pandereta tranquilamente. Entón, nos 60 deixáronse de facer tamén en parte por culpa da censura dos curas, de que se había visión ou non había visión. Pero o que máis lle temeu a xente foi, para mí, foi a Guardia Civil, porque empezaron a multar. Sí, a multaban. Ustedes van a pagar unha multa por estar a facer bueno, como din agora, facer ruído, que eu oio na televisión, que eu teño embaixo unha discoteca, fai ruído, non podo dormir. É así, pois, unha cousa así semana. Pero non estaba ali toda a aldea? Sí, claro que queres. Despois Pero había... agora nas aldeas tamén lle molesta se tu tes unha vaca e caja no camiño. Agora, pero... Tamén é verdad. Tamén é verdad. Ou van de vacacións a unha casa rural a Toutón, é como teño... Escoitaron un jalo. Moléstame. Sí. Pero ainda é pior unha chica dali da miña edad, foi para Barcelona, estive lá toda a vida, agora ten aquí piso, ten casa, e iba a miña filla máis nova coas vacas, había unha fonte que teñen ali ao lado, a vaca puxose a beber, e polo regular é o que facían, ao beber era cando cajaban, e díxolle,
Dice, isto non pode ser. Vir para aquí a carretera toda chea de bosta, toda chea de... A rapariga chegou a casa, que ela é ainda máis que esta, a miña filla máis nova, ainda máis así, botada para... Chegou a casa e díceme así, mira, que díxome que porque cajara a vaca que estaba chea de bosta, e dixeme que xa sen días naceu, e ademais naceron pobres, que a nai solteira tivo 11 fillos. 11? Criouos todos, que foi unha... Sí, señor. E ela fora para Barcelona, que era das máis vellas, que de cando a mí estou a dicir. A verdade que nunca lle dixen nada, pero a rapariga chegou tamén non dixo. Dice, xa lle dixen, dice, carai, non sei onde naceches. Que é verdade. De verdade. É que miras cousas que... Non sei, non... Pilar, vos deixastes de facelas en Leboráns tamén? As foliadas? Sí. Si, hai moitísimos anos. Por que? Asocialo a algo? Deixaronse, unhas casaron, outras marcharon para fora, outras... En fin, deixouse. Quedou a aldea sin xente ou algo así, ou sin mozos? Non, sin xente non quedou, pero quedou sin foliada. Pero son foliadas, sí. Marcharon as que tocaban. Marcharon as que tocaban, e as outras non fixeron. As fillas non aprenderon, logo. Non aprenderon, non. As fillas non aprenderon. Al final, Ana sí. Ana sí. E Laura tamén toca. Pero Laura xa é neta. Bueno, pero Ana toca, é fillo. Bueno. Volveron as Pero foliadas aprendeu agora? de grande, non de pequena. Volveron? Sí, volveron. As foliadas? Ai, non, as foliadas non. Non volveron aí? Non. E en Toutón si volveron? Sí, ali si volveron. Aquí non, de Toutón non. No 96 empezaron Non hai máis foliada. con forza. E acabou. Con forza ainda sigue, porque a verdade ainda este ano serán, madre mía, non sei de tanta xente. Cada ano tedes máis xente ali, É bárbaro. É verdade. Madre de Dios. Mira Cando se retomou en Toutón a foliada? No 96. Por que? Empezaron a ir a señora Elena, tiña o bar Carabela en Pontevedra, e Piche empezou a... xa tocaba, xa conocía as leilías e dixeronlle que querían ir alá. Un día chegou que ela iba a Toutón, pagaban que fora un taxi por ir a Toutón. E dixo, mira, mañán queren vir as leilías, dixo unha misa, por salir da misa, dixo, bueno, xa lle aceptaron todos, aqueles maiores, Angelita, Aurora, algunhas que non, a Clara non, maiormente, como estaba lá para Lucía, non, pero viñeronlle todas. Viñeronlle a... E dali empezou o bichillo, a despois nós tamén foramos coas de Paredes tocar a Armida, que fixeran no primeiro serán no 94 ou no 95, por aí foi. Que foi un dos primeiros que se fixo. E fomos tocar. Fora... Lina, por exemplo, ainda non tocaba a pandereta, fíjate tú, non sabía tocar. Eu sí, entonces fora eu e o señor Angelito e unha señora de Paredes. Éramos os que tocou, o resto cantaba. E a señora Elena empezou a dicir, ai, é verdad que ben estive aquel serán, e mira que cantaste ben, cantaste ben. Dicía ela, cantaste ben. E despois, como empezaron a dicir, era mellor facer un serán. E, bueno, non contábamos nin coa mitad da xente. Fixerámoslo para facelo diante da porta da casa da escuela, entre a escuela e a iglesia que está ali. Bueno, tivemos que ir para arriba, para a carretera para arriba, que aquilo ali a xente xa non coubo. E dali, cada vez a máis, o meu amero que facía a carpa, pero facía, este ano vou facer máis un tramo, voulle botar máis un... Bueno, a xente tiña que vellar fora que non cabía xa ali. Hasta que despois no 2000, máis ou menos, foi cando empezamos a alquilar a carpa. Porque senón non había maneira. E vos, María, cando se deixaron de facer en ONS, ti sabes? En ONS non é... Mentes o juventud non se deixou de facer. Eu caseime con 20 anos, pero despois se viñan outras atrás. Unha prima miña que tamén toca moi ben, está casada con sueco, chefa. Viva ali? Non, vive en Suecia. Morreulle o home. Ela, máis as compañeiras, o tempo dela, máis ou menos. O sea que cando se deixou de facer é que... Cando a xente se marchou para Bueu. Sí, cando a xente marchou para Bueu, pois... Porque había moitos barcos xa, e a xente de ella tiña dúas vidas. Porque os homens tiñan que marchar dos barcos para Bueu ou para Porto Novo. E a familia quedaba na illa. Cando había mal tempo, pois, hombre, eu botaba unha semana sin poder ir á illa.
Entonces empezaron, eu acordo, miña irmán, dixeme un día, mam, Arindola, María, a ver si hai unha casa cerca da túa, se a venden, avísame a min que comprámola. E non tardou moito. Mirei un cartel a unha casa, ali cerca de... Dixo, Carmen, vendes a casa? Sí. Ai, pois mira, vou chamar a miña irmán que quer comprar unha casa aquí cerca da miña e que veñan aquí e a compraron. Despois a outra, María, a ver se ves outra casa cerca da túa tamén, é verdad? Estamos todas xuntas ali, todas irmás xuntas. Despois miña irmán unha que nasceu ben, pero con 7 anos tuvo un ataque de meningitis e quedou sorda. E ela sola aprendeu a coser, cosía, facíanos uns vestidos. Levaba a mamá a bueu a mirar os escaparates, os maniquís. Como tiñan os traxes, ela facías. Cosía moi ben. Mira, quedounos algo. Bueno. Por falar, Eu creo que non. Bueno, da illa... Quedamos algo, por falar, Fuco. Quería escoitar a canción do das Vestas. Do das Vestas. A canción do das Vestas. Copla das Vestas, e cando fixeron un siglo de actor. Si pode ser. Copla das Vestas. Eu das Vestas non teño ninguna. María, Pero non teño voz non teño voz para cantar. E non a tes grabada esa? Creo que sí. Mira aí, Carmen. María tuvo unha gripe forte, moi forte. Tuve que estar no hospital unha semana. Pero trouxo libreta, grabadora, casetes... A pandeireta colectivizámola, por si... Nortos e Mariola, señores turistas, vámonos pa Oz para disfrutar, Esta se bella da cando a min. para que regresen o ano que ven. Temos miradores montes, Esta é unha canción inventada para a illa, e buraco do inferno. Temos as millores playas, os millores campamentos. Temos as millores playas, os millores campamentos. Tela acelerada. Temos moi boas comidas, todas moi ben preparadas. Porque está mala. Empanadas e tortillas, e tamén as caldeiradas. Mira ti. Empanadas e tortillas, e tamén as caldeiradas. Espera, Apareceu agora. aí está ben. Así non está. Subo ou baixo? Así non está. Por aí vai. Aí, así máis ou menos. Hai por barcos de pasaje, hai por barcos de pasaje, todos os días no verán, para que vayan a illa, para poderla disfrutar. Para que vayan a illa, para poderla disfrutar. Ojalá que un día xunta, E ti sabes onde tes a de Fuco? Non sei. Se buscas a de Fuco, a das Vestas... Que non sei se a teño grabada. A ver, está grabada, Carmen? A dos cabalos? Outro día non a escoitei. Non sei se a teño grabada. Para disfrutar e comer moi ben, para que regresen o ano que ven. E todas estas son túas, María. E a das Vestas, como é a copla? Para allá. Como é a copla? E tamén en Fodorentos, e tamén temos a onza. E tamén en Fodorentos, e tamén temos a onza. Un aplauso. Vamos a buscar a ver se a teño aquí. Más preguntas mentras busca aproveitar este momento. Hai un coliño. Sí. Esta é a mi irmá. Esta é a Meira. É a mi irmá. Desplazaba as pandereteiras, o sea, formaba... Para disfrutar e pasarlo ben, para que regresen o ano que ven. Coitache, María. A ver, que hai Esa agora? pregunta é para ti. Non sei, non... Ahora vou terminar.
Ahora termina esta, a ver que empieza ahora. Vale. Por ahora esta canción, para os que teñen as casas, busquen unha solución. Para os que teñen as casas, busquen unha solución. Canción ella quedou chorando. Nos invitamos Na libreta. todos os días De Galicia. que vayan a nosa guía. Canción de Galicia. Canción de Galicia. Vos tiñades, Canción cando de Galicia. viña algún músico tamén, a vos? Nos había un jeiteiro. Canción de Illa, Ahora pregunto ao jaiteiro, por Había exemplo. un jeiteiro, Javier, que tocaba... non tocou nos Seráns. Vale. Sí, bueno, tocaba máis ben, facía. Aí ya. Para os Seráns non iba a Serán, non. O sea, que non desplazabas Ahora, pandeiretas. No, para nada. Para nada. Cando iba o jaiteiro, a que iba? Non teñas, aí O teñas jeiteiro razón. iba ás festas que facían. Que naquela iba a banda de música e o jeiteiro, pero o que iba non eran orquestas. Vale, vale. Entonces, Seguro que se faz memoria, che acorda de algún veciño, perdón que interrumpo. Nada, Un adiante. veciño que tocaba no Serán, porque ás veces non eran gaiteiros que tuveran grupo, pero sei que por Mondariz era moi normal que calquera veciño que soubera un poquinho da gaita, un veciño, non digo un profesional que tuvera grupo como eran os Mira, non vou a poder cantala, que non teño voz para cantala. Unha a leer. Vale. Canta pouco, María. Canta baixiño, senón, colle a baixa. Ti non te quedes mal. Si non, recítala na máis. non pasa nada. A ver se busco o tono. E se non recita, Marea, ti non te fajas mal, Claro. A illa quedou chorando pola xente que se foi. Os montes están moi tristes porque non hai vacas nin bois. As leiras morren de pena porque nin caso lles fan. Xa non se acercan a ela nin para sementar un gran. Non sei, Iña, a que mans foches parar? Foche a parques naturales para arruinarte máis. A todos que nacemos na illa non nos la poden negar, porque temos as raíces que non podrán arrancar. Temos as nosas raíces que non podrán arrancar. Ojalá... arrancar. A illa ten que ser nosa, que se pagou moitos anos. Si vamos a facer contas, teñen que devolvernos cartos. Había 83 casas que pagaban cada ano, cada unha as súas cotas, e iso eran moitos cartos. A culpa foi dos isleños non espabilarnos máis, para luchar polo noso e non deixar os demais. Non deixar os demais, onde estou? Vou lendo, pero non... Xa os demais, aquí está. Antes tiñamos de todo e nunca nos faltou nada. O peor que fixo a xente foi tan pronto abandonala. Cando fixeron as obras que os non valen pa nada, cando fixeron as obras que os non valen pa nada, se nos fixeron o porto, a xente non se marchaba. Gastaron 16 millóns fai 55 anos. Se nos fixeran o porto, non estaríamos chorando. Fixeron casas para médicos que nunca foron alá. E o cura e os maestros tampouco as van usar. A capilla e as escolas tamén están esperando. E o silo e máis as cortes ainda esperan os cabalos. Que lástima deses cartos que mal foron empleados. Fixeron o que quixeron sin facer o necesario. O necesario era o porto para poder meter os barcos, para dormir pola noite sin estar preocupados. Bueno, aquí xa termina.
deixar un renglón. É igual, non? Sí, pero Deixar un renglón. E entonces aí non se equivoca nada. estou... Así se lle de moi mal. Non a leo sempre. Eso non Pero marca. non sei se a teño grabada, Eso non sei. non Teño marca. unhas cuantas grabadas. Ou a cada copla unha raya. Eu fago así. Bueno, preguntas. A ver, quen quere preguntar? Para controlar o tempo, porque xa levamos aquí moito tempo, ao mellor están cansas, como estades? Non, eu non che estou cansada. Estou cansada. Estando sentada non me Vamos, doi nada. Guillermo, Mira, Guillerme. teño esta da illa. Espera, Ou María, de Galicia, de Galicia. Espera un pouco. espera que che vai preguntar algo, Guillermo. Non, é que antes, cando chegamos, que presentamos aquí a... Sí. Cando presentamos a... Bueno, os primeiros que chegaron foron María de Espinar. É unha pequena conversa con Luis García sobre o que é un compilado, que son máis frikis que Dios. Pois sabemos que pasa unha cousa moi interesante, e é que normalmente nos bailes había unha orde establecida, como dixían antes. E hai unha raya que eu, por o xuntorio que teño feito de grabacións e de sitios, hai unha raya que divide a orde entre a muller e a jota. Entón, non dixo Pilar cal era o primeiro dos bailes, dixo por nos escrito ben, e pode ser interesante porque ides ver que, así como do bulla para baixo, se empeza con un baile, do bulla para arriba, empeza con outro, que é como dixe a escalera. Toquemos. Que era o primeiro, Pilar, a jota ou a muñeira? A muiñeira, a jota, é o paso doble e o chape-chape. Por ese orden. Que? Nesa orde. Sí. Primeiro, Muiñeira. Segundo, Jota. Jota. jota ou pateado, chamábase pateado tamén. Pateado, sí, pateado. Sí. E en Toutón, Que? cal era o Que primeiro? dixo a jota? En Toutón. Primeiro a jota. E despois, E despois a muiñeira, e despois o trastraso ou a mazurca. Tócocha un pouco. por favor, Non. Sí, claro. Muñeira, Jota, que queres? Esta é a muiñeira. E canta un par de coplas. Canta unha copla das que cantabas. Brava! Chape, chape. Chape, chape. E a última... Tócache. Muiñeira. Ti que? Jota, non? Primeira Jota. Despois, muiñeira. Despois, paso doble. Non? No, a mazurca ou a trastraso. Vale, dale. Aí vas.
copla da illa. Esa copla da illa. Inventouse na illa. Era paso doble. Queres cantar? Veña, dalle aí. Un aplauso aí para María que vai a cantar a fónica. Cal é a orde? Como empezámonos? Como empezabades vos? Paso doble. Paso doble. E despois? Jote muñeira. Paso doble, jota muñeira. Despois outra. Vale, adiante. Claro, non vou ter voz para todo. Vai suaviño, tes micrófono. Vai, vai. Amor, no soy una vez.
coliña do mar, amoriño, coliño, non podo olvidar, non podo olvidar, ai, non podo, ai, ai, amoriño, coliña, amoriño do mar. Quien pueda, no hay quien pueda, con la gente marinera, marinera, pescadora, no hay quien pueda por ahora. Aguantas ya muñeira ainda? Sí, sí. A tocar la pandereta, ganei unha saia nova. A tocar la pandereta, ganei unha saia nova. A saia vai acabada, pandereta está nova. A saia vai acabada, a pandereta está nova. Ai, la, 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 la. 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 Ai, la, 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 la. Bien, muy bien. ¿Cómo quieres que te quiera? Si no te puedo querer. ¿Cómo quieres que te quiera? Si no te puedo querer. Si el querer tiene cariño, y yo no te puedo ver, solito. ¿Qué te parece, solito? ¿Qué te parece? Irme a casar este año, aunque sea un rapaz. Irme a casar este año, aunque sea un rapaz. Por rapas de panteones, no quiero quedar atrás, solito. ¿Qué te parece, solito? ¿Qué te parece? ¿Sabedes como se baila esto? Somos da Illa de On, no nos podemos negar. Somos da Illa de On, no nos podemos negar. Hemos salido viendo carne, patrona militar, solito. ¿Qué te parece, solito? ¿Qué te parece? Na illa hai unha torre que lle chaman Morro Faro. Na illa hai unha torre que lle chaman Morro Faro. Encende a luz por la noite para prevenir os barcos, solito. ¿Qué te parece, solito? ¿Qué te parece? Pero é máis escorrida. É un pouquinho máis escorrida. É máis escorrida. Cada sitio ten unha norma, iso sí que é verdade, o sea, os cantares pódense dormir, as cantigas, pero cada sitio ten a súa forma de... Vou ver un pouquiño viño. Eu quería pedir, que, estamos a ver, a escoitar ritmos bailables, muñeiras, jotas e demais, pero, no repertorio tradicional, había moitas cantigas con outras melodías máis lentas, máis de bajar, que se botaban nos Eu tamén tiña unha historia, pero moi grande. Unha historia que me comprou miña nai, e íbamos cojando po monte e puñemos a estudiar. E despois pusémoslle unha entonación e cantámoslo como un tango. A xente tanto lle gustou, verdad, Guillermo, Mari Carmen e a filla. Era unha historia que, historias das que había antes, que era. Señoras y caballeros, los que me están escuchando, presten alguna atención, que le iré yo explicando. En la provincia de Oviedo y en el pueblo de Zarza
habitaba un matrimonio de familia muy honrada. Ellos vivían muy bien, de oficio eran pescadores. Tenían una vecina que se llamaba Dolores. Un día vindo del puerto, le dijo: mira, Miguel, escucha, a mí no me gustan las cosas de tu mujer, que anoche las 2 serían cuando yo vi al saltar un hombre por tu ventana, que tú ya debes pensar. El hombre quedó parado, sin saber lo que iba a hacer, si marcharse al extranjero o matar a su mujer. Este fue a Buenos Aires y dejó a su mujer y a un niño de 4 años. ¿Qué es lo que tiene que ver? La pobre de su señora de día y noche lloraba, pensando en su fiel marido, sin saber dónde paraba. Ella salía a todos barcos a preguntar por Miguel, hasta que un día un marinero le dio noticias de él, diciendo: ¿dónde está fijo? Yo no lo puedo decir, pero sé que a Buenos Aires se ha marchado desde aquí. En aquellos mismos días los papeles arregló y al cabo de pocos meses a Buenos Aires marchó. Cuando llegó a Buenos Aires, por todas partes andaba y al no encontrar a su marido, regresó otra vez a España. Ella besaba a su hijo y sin parar de llorar, se subió a la cubierta y se arrojó a la mar. Unos señores muy buenos que venían en el barco, al ver al niño sin madre, ellos le cogen en brazos. Ellos le cogen en brazos y sin parar de preguntar, y él, como era tan pequeño, no sabía contestar. Al cabo de 20 años, estos señores tan buenos que venían en el barco, lo cogieron para ellos y a un colegio lo han llevado. La carrera de abogado este muchacho estudió en la capital de Soria, su bufete estableció. Al cabo de 20 años, su padre volvió otra vez y se enteró que no estaban su hijo ni la mujer. Y lo meten en la cárcel por sospecha de familia, creyendo que a su mujer él le quitara la vida. Yo vengo de Buenos Aires y yo no sé dónde están ni mi mujer ni mi hijo. Esta es una falsedad. Al cabo de 20 días a Soria lo trasladaron para juzgarle la causa. Un defensor han buscado. Se levantó el defensor. No, dígame cómo se llama para poder defenderlo. Me llamo Miguel Antonio y de apellido Romero. Se levantó el defensor,
ya no me puedo aguantar. Este señor es mi padre, mi madre se tiró al mar. Esto, hijo mío de mi alma, ¿cómo iba a pensar yo que ibas a venir a este sitio para ser mi defensor? Al público que nos escucha les tenemos que explicar que no se fíen de personas de las que aconsejan mal. Gracias, María. Bueno, vou a permitir só que Alejandro plantexe a súa cuestión e nos vamos, que nos están esperando no restaurante. Que tamén viña a conto o evento de María, porque outro deses xéneros, este romance, estas historias que tantas e tan bonitas nos contan nosa xente maior. Pero, bueno, quería picar a miña mestra Pilar, porque, bueno, había nos chamamos de cantar do Arrieiro, que se cantaba en moitos lugares de Galicia, o Bisbarra de Compostela, o Val da María, etc. son especialmente bonitos, ao meu parecer. E Pilar creo que nos pode cantar unha piña do cantar do Arrieiro de Lemoramas. O cantar do Arrieiro é un cantar moi baixinho, cántalo en Ribadavia, resona no Carballiño. Non dou máis. Non creo que eu poida pechalo mellor, así que vou a ser moi breve. E mira, si, eu si, vou a... Que me fa? Quería que aquí non se dixo, pero porque o viví un pouco. Andigo por aí, eu non sei se alguna vistedes unha carta que se publicou, unha carta non un artigo que se publicou no diario Nos, un tal Carlos Sallón, me parece que se chama, agora non recordo moi ben o nome. Sí, Carlos Callón, sí, ¿no? Sí. Bueno, o tema é que pon que como as letras galegas están dedicadas ás pandereteiras, pero que deberíanse botar coplas en galego, vale? A miña nai chamábame para facer varias cousas, chamaronme, cando me chamaron a mí, advertíronme a ser posible, cando fagades este evento, intentar botar coplas en galego. Eu, no principio, non lle dei moita importancia, pero acabades de ver que estas mulleres, moitas delas botáronas en castelán. A ver, me diría Pilar que vai un momento destes e que a bote todos en galego. Seguramente vai acordar as en castelán e as en galego non. Eu son de cantarlas en galego, sin embargo acabo de Pero bueno, a mí castellano. sentóme un pouco mal porque digo, basta que lle digas que estén de botar en galego porque lle van a salir en castelán. Parece moi ben, estamos en Galicia, nos tocarán en galego, pero hai moitos cantares e hai moitas coplas que son en castelán, hai as que son traducibles ou sería, hai as que son, pero hai as que non. non. Entón, bueno, creo que eu creo que non tivo moita repercusión porque eu sei que é no Facebook que despois a mí mandaron personalmente, pero iso, chamábamos porque vamos a facer un evento advertíndome dese detalle. Entón, bueno, eu desde logo volvo a ser un pouco drástica, pero pareceume casi un poquinho falta de respeto hacia estas xente. Vale. Quería, xa que estou en Santiago, estou aquí neste lugar, quería decir isto. Gracias, Monse. Bueno, claro, cada quen ten os seus cantares, cada quen canta o que canta e cando se pide que alguén que cante, cada quen que canta o que queira, e logo si entre todas e todos tamén creando novas coplas, novas poesías, novas creacións, queremos ir
facendo pois máis en galego, pois fenomenal, pero cada quen que cante aquilo que quera cantar. Igual que, claro que, o sea, cantar é unha expresión artística de cada un de nós. Tes, por exemplo, o cantar de Buenos Aires me voy, e iso en castellano, non hai maneira, dimen a ver se había a maneira de pola galego, pero non... Eu casi todo sei gallego. Moitos cantos de Romeiro son en castelán, tamén temos moito repertorio. E ao cantar de Buenos Aires me voy é bonito, moi bonito. Sí, sí, sí. Eu casi todas cantei en gallego. Sí, pero por exemplo, a historia era en castellano, entendes? Vos, non che ven á cabeza o millón, se queren non tedes nada que... non che ven. Nos cantamos, vos cantades, E os outros cantan. todos cantemos. Conclusión para pechar, hai que cantar para poder bailar. Marchamos. Feliz, grazas, señoras das letras galegas.